Viña Almirante. De novo estamos con todos vostedes, lle damos a boa noite e a benvida a Caridad González, teniente alcalde do Concello de Muros e portavoz do Partido Socialista neste Concello. Señora González, moi boa noite, benvida, como estamos? Boa noite, moi ben, gracias. Bueno, encantado de recibila, temos unha noticia que de últimos días ou unas últimas horas que se deu a coñecer unha sentencia do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia que condena o Concello de Muros a indemnizar a unha traballadora con 7.500 euros aproximadamente. Esta traballadora do Departamento de Servicios Sociais porque foi exposta mediante unha orden a un risco grave no desempeño das súas funcións. Me gustaría que valorara esta situación e este feito porque ten unha trascendencia moito máis alá que a xurídica, non? Efectivamente, a ver, é unha pena que Muros, empezamos a falar de Muros con un tema como este, que ojalá non hubiera pasado nada, pero a verdade é que actualmente temos unha sentencia do TSJ, o Tribunal Superior de Xustiza, que anula unha sentencia anterior e que condena o Concello de Muros por non ter un protocolo de prevención de riscos psicosociais. Pero o problema é que condena tamén o Concello o abono dunha indemnización a unha traballadora por un presunto, vamos a dicir así, por daños, non son presuntos, son daños morales. Dio claramente a sentencia. Causáronse daños morales a esta señora e esta señora estuvo un ano inteiro de baixa por culpa deste tema e creo que o importante non é a cuantía da indemnización, sino a situación en que ela se veu debido a unha orden que dou o Concelleiro de Servicios Sociales que ninguén a negou. A fecha de hoxe hai escritos, hai comunicacións, hai entrevistas e nadie nega esa orden. O sea, esa orden douna o Concelleiro de Servicios Sociais en máis dunha ocasión a esta traballadora dicíndole que debía ir a unha casa onde estaba unha casa que é propiedade do Concello, que estaba ocupada por unhas persoas, vamos a decir, insalubres, un sitio, unhas persoas que non era unha entrada que non podía facer ela sola, nin debía facela, así o recolle, por falta de seguridade, así o recolle o tribunal. O concelleiro non lle puxo a disposición ningún medio, nin unha policía local, nin medios de seguridade, nin higiénicos, nin nada. Dixo que fora e pouco máis. Entón, ela negouse e nós non tuvemos, desde o Partido Socialista, non tuvemos coñecemento deste tema, non se nos comentou nada, enterámonos precisamente pola traballadora. E cando nos enteramos, xa estaba a primeira sentencia, xa había a primeira sentencia, efectivamente. Entonces, ao parecer, a traballadora e outras traballadoras de servicios sociais falaron coa alcaldesa co fin de reconducir este tema e ver como arreglábamos. Parece ser que a alcaldesa non lle dou ningunha solución e por eso foron ao xulgado. Foi ao xulgado, hai unha sentencia que condena claramente, o detonante desta condena é a orden que dou o concelleiro, que non a nega, a fecha de hoxe ainda na nega. Pode dicir, a alcaldesa está tirando balones fuera de que el problema é que no Concello non había ese protocolo de riscos psicosociales, desde que o Concello non o había e nunca pasou nada. O detonante desta sentencia e a condena de indemnizar a esta traballadora é a orden que o concelleiro dou. A alcaldesa, ao parecer, según eu estuve escuitándose nunha entrevista, dixo que nós que sabíamos todo, iso é mentira, non é certo, e digo mentira con M mayúscula porque non me cae en saco roto, porque é verdad que é mentira. E dixo que nós que o sabíamos e nós non sabíamos nada. E de feito, eu preguntei outro día, cando me enterei da segunda sentencia, pregunteille que íbamos a facer con isto, si falábamos ca traballadora, reconducíamos o tema, a ver como facíamos. Entón, ela dixo que, claro, facultad dela, e é certo que é facultad dela, que vai presentar un recurso de casación, que vai ir ao Supremo. Eu, como xurista, a miña opinión como xurista, e
E digo che máis, nos anunciamos que pedimos outro informe xurídico por se acaso nós, por ser unha cousa tan próxima, non temos a visión que deberamos ter do tema e pedimos un outro informe xurídico que aínda non o temos. Pero eu estou convencida de que ese recurso de casación vai ter moi pouco recorrido, porque non se poden discutir os feitos probados, porque non os negaron. Non se poden discutir. E o motivo da casación pode ser un problema ou un defecto de procedimento, que o debían haber dito durante o procedimento. Non poden insuiciar un feito novo. Co cal, o único que creo eu, e que creemos tamén desde o Partido Socialista, porque isto comentámoslo en altas instancias nosas para saber a que aternos en este tema, entonces parece ser que o único que vai valer isto vai ser para endevedar máis as arcas do Concello. E dar patada para diante. Claro, unha patada para diante, pero aparte da patada para diante e se acaba a legislatura e ya veremos o que pasa, aparte disso, porque eu estou de acordo que non é firme a sentencia, pero eu creo que non ten recorrido. Creo que non o ten. Aparte disso, os 7.500 euros hai que consignalos antes de recurrir. Vale, pero aparte disso, hai que pagar os gastos dos profesionales. E eu digoche que o recurso, aparte do que xa gastamos agora, o recurso non nos chegan ao Supremo outros 7.000 euros. E creo que debíamos ser un pouquiño responsables. Claro. Digamos que me gustaría facerlle dúas preguntas. Unha, a parte na que lle toca a falta de confianza ou de información no matrimonio BNG-PSOE, que esa é unha, e a outra que o Partido Popular e a súa líder ou a súa portavoz Inés Monteagudo non só califica esta conducta de moi grave, sino que, lóxicamente, ela dice que hai que asumir a sentencia e de maneira inmediata e solucionar isto, non? E asumir responsabilidades que incluso piden a dimisión do concelleiro. Entón, as dúas cousas. Se debe de asumir a responsabilidade política con independencia da xurídica por este feito. Non sei se pode haber máis ou se poden desencadenar máis. E a outra pregunta era como recibe vostede e o Partido Socialista a falta de información con un caso desta gravedade dende o punto de vista político. Non sei se tanto xurídico. Claro, o sea... Perdón. Sí, nada, por favor. Temos aquí, estamos hoxe que temos un pouquiño de bochorno. Tanto fora aquí en Ribadumia temos un pouquiño de bochorno. O problema da falta de confianza non é somente neste tema. Por desgracia, hai máis temas que os levan de forma moi persoal e moi dentro do BNG. Cando hai un problema como este, que é un problema moi importante, intentan que sea un problema común do grupo de goberno, e non pode ser, porque o Partido Socialista non sabíamos nada. E ustedes non levan esa área. Non, esa área deles é de tanto persoal como servicios sociais é do BNG. E esa área nós non somente non nos metemos, senón que non debemos meternos, o sea, non debemos meternos, pero un problema tan serio como este debían comentarlo o resto do grupo de goberno. Tapárono a ver se pasaba desapercibido, pero que é un tema que está na calle, que a xente lle hai que dar unha contestación e hai que darlle unha seguridade, hai que decirlle que iso non é normal. Un exemplo para o resto dos traballadores é unha preocupación, non? Para os traballadores e para a xente de Muros. Nós non podemos venderllos e dicirle a xente de Muros que no Concello hai unha inseguridade persoal, psicolóxica tan grave como a que venga en esta sentencia. Entonces, eu creo que a señora alcaldesa, e ten razón a líder do Partido Popular, que, por certo, é a primeira vez que firma unha moción conxunta, o Partido Popular e o representante de Muros Centrado, firmaron os dous xuntos, piden responsabilidades políticas. Eu creo que hai que asumir esas responsabilidades políticas. Creo que as hai que asumir. Entón, estamos esperando cal vai ser o movimento do... Bueno, para isto tampouco habrá que esperar 6 meses, non? Do BNG, eu creo que antes do pleno tiñan que ter decidido alto, porque o pleno é a semana que ven. E isto xa esperarían, non? Entendo. Si o esperaban, pero están, non sei, porque están tratando de tapalo, e isto é tapar o sol camán, que é imposible, o sea,
non hai ninguna dúbida de que o problema este problema é unha mala actuación do Concelleiro de Servicios Sociais que ten que asumir a súa responsabilidade. Como se fora eu ou calquera do meu grupo, asumiríamos a responsabilidade. E aquí ten que asumir. Non pode, aquí non ha pasado nada, non é certo. Aquí hubo unha persoa que estuvo un ano de baixa e que agora o Tribunal Superior de Justicia está dicindo a esta señora se le causaron unos daños morales moi graves. Claro, e dende un punto de vista de unha orden de un político, pois isto, pois, bueno, ten moita máis gravedade que, penso eu, social e política que incluso que a xurídica, non? Bueno, por unha cuestión de tempo, porque senón se nos vai o